Ola a tutti, moi boas. O meu nome é David Fiuza. Eu son un director musical galego, especializado máis ben na dirección de banda. A profesión dun director todos a temos moi de preto, pero seguramente non é tan coñecida por dentro. Cales son os seus intríngulis, cal é a súa maneira de formarse, como é o traballo dun director día a día, etc. etc. Tamén cales son as posibilidades despois de traballo. Entón, vamos a ter organizado pola Federación de Bandas de Música Populares de Galicia unha charla o mércores 25 de agosto ás 7 da tarde en Mondoñedo, dentro do marco do encontro da súa banda sinfónica. Esta charla de empregabilidade estará enfocada á profesión da dirección. Un poquinho compartiremos todos xuntos todo ese tipo de experiencias que unha batuta pois, me foi dando ao longo dos anos e todas aquelas dúbidas que vos poidan xurdir en torno a esta profesión tan maravillosa. Vémonos o 25 de agosto, 7 da tarde, en Mondoñedo. Apertas a tutti!